Bueno, rápida presentación, temos media hora, vale, para esta mesa, menos do que estaba previsto, pero pola tarde podemos tamén incluso arrancar estando aquí vos, se hai, e dedicar un ratiño se quedan cousas pendentes ou se queremos seguir comentando algunha cuestión de Fátima, intentaremos integrala tamén no bloque da tarde. Queríamos traer esta última mesa cun grupo de artistas que estades agora actualmente, evidentemente, en activo, en Galicia e fora. Estou un pouco girada. Así, non? Mellor. Para tratar tamén de abordar o asunto da participación e da colaboración dentro dos propios procesos de creación, non? E dos propios procesos pois do traballo máis artístico. Ata agora estivemos analizando un poquinho máis desde un punto de vista pois xurídico, administrativo e tamén de xestión, non? Ou da observación como do panorama xeral, e parecíanos que era interesante traer un pouco esas reflexións pois ao plano máis de traballo e de interrelacións que se xeran entre as propias artistas, non? E nos propios procesos de traballo ou contextuais ou de creación. Están con nós, estamos xuntas, máis ben, Julia Laport, Sabela Domínguez, codirectoras da compañía Elahud, Fran Martínez, tamén parte de Pálido Domingo, da compañía Pálido Domingo, e Xan Martínez Miguel, tamén coreógrafo e bailarín. Moitas gracias. Bueno, antes de arrancar un poquinho co guión que estaba previsto, tamén preguntarvos se queredes traer algo de volta en base ao que escoitamos ao longo da mañá. Algún comentario, algunha inquedanza, algún... Hai que encender? Non se escoita, non, a Fran? Está encendido, creo. Sí, ahora sí. Sí. Solo así un pouco por riba, pero como en relación tamén ás xornadas que estivemos con João Fiadeiro esta semana e que todo o que se falou ata agora, como efectivamente conciencia de que e en relación ao tema que nos suxerides para falar aquí, como a conciencia de que todo o que ten que ver coa participación e cos procesos creativos colectivos, como que realmente ata agora surxiron dunha inercia e de dar por feito que era a participación e dar por feito que era o colectivo como unha suma de individualidades sin ningún tipo de pensamento por detrás. Esa é a sensación que eu teño ata agora e que se empeza a revelar como unha necesidade e unha urxencia de pensar o que son esos procesos compartidos que ata agora realmente non foron como tal ou non atendían a complexidade do que supón. Interesante isto que apuntas, Fran, retomaremos dende outros lugares. Por arrancar tamén así e traer un pouco a enerxía do traballo creativo, a primeira pregunta sería un pouquiño pois preguntarvos que lugar ocupan, non, a participación e a colaboración, estas dúas palabras. Fran xa apuntaba algunha cosa, pero que lugar ocupan máis ben nos propios procesos creativos vosos, non máis alá do traballo contextual ou sectorial, nos propios procesos creativos, que lugar ocupan para vos? Que impresión. Bueno, creo que na miña posición actual de intérprete de outros coreógrafos e ademais como creador, existe como un abanico super grande de posibilidades no grado de participación e colaboración nun proceso creativo, non? E ao final creo que ese grado depende sobre todo da proposta creativa da persoa que dirixa a produción. No meu caso, e de maneira persoal, cando eu pretendo xerar algún tipo de contidos, xa sexa unha peza ou algún outro tipo de proposta, ou un laboratorio ou o que sexa, a miña intención sempre é crear universos, crear lugares onde exista unha comunicación. Para mí é moi importante entender a danza como unha parte da semiótica. É super importante para min. Existen outras posibilidades onde non sexa así, pero para min sí que existe como código e como
e como sistema de emisor, mensaxe e receptor dende logo. Entón, a miña idea sempre é como crear unha especie de universo poético no que a cidadanía, gustoume o concepto este de Fátima non de público, xere pontes coas súas propias experiencias para terminar de xerar ese contido. Entón, para mí, a acción de colaboración dentro do proceso creativo, por suposto, é fundamental co resto do equipo, tanto intérpretes que tamén son coreógrafos. Eu, para min, no meu proceso creativo, eu non son coreógrafo, eu son ideólogo. Coreógrafos sempre somos coreógrafas, coreógrafes somos todes. Pero a colaboración real e a participación sempre é fundamental coa persoa que lé. Eso é super importante para mí. Hola, escoitaseme? Sí. Bueno, eu penso que falo polas dúas porque é difícil ás veces para nós pensar agora mesmo como Sabela e Julia, ás veces é tan colaborativa hasta ese punto, a nosa práctica é intrínsecamente colaborativa na compañía. Penso que dende que deixamos dun lado a nosa labor como únicamente intérpretes e comezamos a crear o noso universo como creadoras, aínda non entendo esa labor de forma non colaborativa, porque sempre foi en conxunto con Julia, non? E para min é clave na nosa forma de entender a nosa creación, un pouco, como dicía Xeán, esa comunicación constante. Para min é como ese momento de tira e floxa constantemente na búsqueda do común, non? Que penso que tamén foi moi interesante estes días no taller de Joao, como buscamos o común dentro dunha metodoloxía moi específica, que me parece moi interesante porque foi moi diferente ao que nos acostumamos a tecer normalmente entre nós as dúas, tamén porque nos coñecemos dende que temos 2 anos. Entón, ás veces é como que nin sequera, ás veces non, diría sempre, non plantexamos como é a nosa colaboración, ou non é algo sobre o que teorizamos ou pensamos demasiado, é como un pouco desta forma xa intrínseca a nosa práctica colaborativa como dúo, non? Entón, para min é difícil pensarlo dunha forma diferente. Hola. Y a mí me parece interesante con respecto a eso y con respecto al taller este de Joao, que también me pareció como muy revelador, cómo a veces cuando no pensamos sobre esas colaboraciones y simplemente surgen, está viendo como esas influencias de poder muchas veces, quiero decir, al no pensar sobre esa colaboración, o al no pensar, realmente estamos encontrando ese punto común, o no pensar sobre ese punto común, no sé, siento que a veces como esos tira y aflojas o esas posiciones de dónde se posiciona uno, dónde se posiciona otro, pueden constituir esas relaciones de poder sin ni siquiera reflexionar sobre ellas. Como que siento que he estado en entornos donde no me he dado cuenta de esa posición de poder porque no he pensado sobre la colaboración, sobre dónde está el punto de colaboración. ¿Estamos en un punto común o me estoy dejando llevar por el otro? Moi interesante isto que dis. No voso caso, ademais, polo feito de traballar a dúo, casi falades como dunha complexidade que está de base, non? É dicir, non tedes que activar a colaboración de cada vez, senón que existe xa como unha complicidade, non? Non sei se vos traballades tamén no ámbito da danza urbana, tedes prácticas tamén que aglutinan moitas veces o movimento espontáneo, non? A ocupación dun espazo público, dun lugar, e o traballo ali, non? Directamente. Nese sentido, parece case un pouco como consustancial, non? Antes falaba Samuel tamén, non? Levo un ano ali de residencia, non? Vos tamén, claro. Gracias pola ponte, sí. Claro, é que hai moito que aprender, non? Aquí neste trasvase así como da teorización, da colaboración ou da participación e o exercicio directo casi de que case no voso caso entendo que se nomea a posteriori, se é que fai falta nomeala, pero xa está desfacendo moitas veces, non? Antes de nomear o feito de que se estea participando, porque estades participando no espacio do agora, porque ocupades e a xente que pasa ao redor está vendo que o espazo está ocupado, non? E que hai un movimento ali.
Pero, bueno, quería preguntarvos un poquinho en relación a isto, nestes tempos en concreto, como estades levando isto, non? Moitas veces eu vexo vídeos vosos así anteriores á pandemia e aparecía un grupo enorme de xente, non sei que sí. É dicir, como se mantén esa enerxía tamén como de complicidade e de contaxio da danza, que no caso da danza urbana, ademais, hai unha sintonización case máis, bueno, así como superficialmente, non? Pero máis inmediata, como se está mantendo esa enerxía, non? Como seguides conectadas con toda esa comunidade que me consta que sí que estades conectadas, viaxades a entrenar, a tal. Como se está mantendo? Honestamente, pienso que no se está manteniendo demasiado, porque también desde nuestro punto personal, ¿no? Porque obviamente cada uno vive ese común de manera diferente. Pero para mí o para nosotras, esa comunidad se basa mucho en los eventos, porque es una comunidad que no es muy local, que nos juntamos en eventos y los eventos obviamente no están ocurriendo. Entonces, pienso que mucho directamente no se está manteniendo, y la manera en la que siento que más se está manteniendo es, uno, online, porque se mantuvieron muchos eventos online, o simplemente las redes sociales, el compartir por redes sociales. Y después, a lo mejor de manera más local, sí que se puede estar manteniendo un poco, como sí que podemos bajar a entrenar 3 personas, porque más de 4 no se puede. O hubo muchos momentos pues, que no podíamos entrar en Coruña, entonces ya directamente no había manera de mantener eso. Pero bueno, sí que intentamos un poco, no sé, durante la primera cuarentena, pues con algunas de nuestras alumnas, que ya son más mayores, ya no son tan alumnas, hacíamos Skypes para entrenar y entrenábamos hacíamos como jumps por videollamada. Pero, no sé, yo siento que no es muy... Aquí no lo estamos manteniendo mucho también porque no tenemos mucha comunidad local, ¿no? Como... Yo creo que un poco en relación con lo que dice Julia, ¿no? En nuestra experiencia personal, creo que por nuestra edad también buscamos mucho la comunidad nacional, porque creo que en Galicia sí hay una comunidad, pero más joven que nosotras, y nosotras como que adoptamos un poco más la figura de profesoras muchas veces y bajamos a entrenar con ellos e intentamos generar esa comunidad, pero muchas veces también creo que nos cuesta a veces encontrar ese rol de formar parte de la comunidad e impulsarla, pero no siempre desvincularnos de nuestro rol de profesoras. Es algo que nos cuesta dentro de la comunidad, ¿no? Entonces, como que muchas veces, por ejemplo, el mes pasado yo hice una reunión de Zoom con muchas de mis alumnas, como intentando promover que ellas intentasen generar estos encuentros también. Creo que estábamos hablando justo ahora fuera con Samuel, ¿no? Que creo que la comunidad de la danza urbana nos olvidamos a veces de que formamos parte de la comunidad de la danza en general y como que estamos muy recluidos en nuestra propia comunidad, en la calle, nos olvidamos de que también podemos tener acceso a espacios públicos, y creo que también es por una inconsciencia, no porque no se pudiese, pero muchas veces como que, porque estábamos hablando de que cuando hay o eventos, o cuando estaba la Insumisa, por ejemplo, cuando existen estas oportunidades de encuentro, estos espacios específicos, la comunidad se junta y los utiliza, pero una vez que ya están ahí, creo que lo que es algo lo que estamos trabajando es el buscar esas oportunidades y el juntarnos como comunidad e intentar crear apuestas en común. Y ese diálogo creo que también es difícil por la edad de la comunidad, porque muchos de ellos tienen 15, 16, 17 años y lo que quieren es bajar y entrenar. Y muchas veces no se acuerdan ni de que existen los teatros o de que, entonces como que se acaba priorizando el bajar sea como sea, en las condiciones que sea, y es lo que decía, ¿no? Muchas veces estamos al lado del ágora y el otro día, de hecho, salimos de la reunión de Joao y comentábamos con Javier, sí, nosotras entrenamos ahí. No pensé, todas estas aulas están vacías y nadie nunca nos ha dicho, ¿por qué no entráis a entrenar aquí dentro? Por ejemplo, Samuel es b-boy, yo bailo arriba, pero el que está en el suelo todo el día, en Galicia, los suelos en la calle en invierno, y es que creo que muchas veces no lo pensamos, también porque está muy implícito a nuestra cultura, y eso es verdad. Non o pensades e tampouco se pensa do outro lado, non? É dicir, do agora estamos en tempos de pandemia, son máis concretos, hai máis limitacións, non? Agora decir, non, pasa directamente e antes hai que limpiar, bueno, estamos en tempos máis complejos, pero tamén é verdade que está este outro lado, non? De como convidamos a participar, non só como participamos, senón como convidamos a participar, non? Que tamén é
é fundamental para facer ese clic, non? Antes pola mañá falábamos moito de, e existe moito ese xesto de dar voz, non? Que a veces as administracións facemos este proceso participativo para dar voz, e a veces o que hai que facer é escoitala. É dicir, poñer o radar tamén, non? Que é unha función fundamental de calquera espazo. Falase moito das institucións situadas, non? Que ao final tratase diso, estar situado nunha contorna local, nun contexto, un museo situado, un teatro situado, non únicamente ten que presentar un plan e decir, este é o meu plan e vou dar voz, dentro do meu plan dou voz, non. Hai voces por aí, non? Hai que escoitalas e con elas tamén configurar un plan, non? E si, o dos chans de Galicia son duros, Samuel? Es que quedei con eso porque, vaya, sí. Quería preguntar por aquí tamén, e se queredes participar, por favor, levantade a man e abrimos debate. No voso caso, Fran e Xian tamén, que traballades moitas veces como intérpretes de proxectos alleos, non? Poñéndoos vos un pouco agora nese lugar como de colaboradores externos, non? De outros proxectos creativos, como artellades a vosa participación, non? Como atopades un lugar propio, como incidides ou como poñedes a vosa voz nos proxectos nos que sodes convidados, algunha experiencia que vos apeteza compartir, algún caso, algunha experiencia que pensades que pode traer aquí como unha información de valor, non? Para todas estas cosas que estamos falando. Bueno, non sei se, igual me sale así algunha cousa máis concreta, pero así un pouco máis xeral, como que sinto que esa falta de pensamento alrededor do que supón unha práctica colaborativa ou colectiva, ou, bueno, que tamén nomear eso tamén é complicado, eu sinto que se extende por unha parte eso, tanto o que eu con Belén e con Diego fixemos ata agora, que é algo que falamos moito e que está moi presente para nós, e que tamén unha vez como que ese pensamento se empeza a activar e que unha vez que entendes que todo aquilo que ti pensabas que era, que diches por feito non é, entón abres un abismo de non sabes o que é e que non sabes como facer eso, pero sabes que é importante. Entón se activa aí como un radar que despois, efectivamente, cando participas noutros procesos creativos, claro, aquello ya non mola, porque hai unha sensibilidade que se desperta en relación a como nos organizamos para facer isto. E normalmente, esencialmente, eu traballo en proxectos precarios, pequenos, sin estructura e sin cartos, normalmente. E entonces, o que non mola é entender, por unha parte, eso, non? O que nos fixemos ata agora, por falta dese pensamento que reproduces formas que sustentan efectivamente estas relacións de poder e esta autoexplotación e relacións que non son flexibles, como falábamos con João, que non era sustentável. Se unha estructura non é provisoria e se permite como adaptar, explota por saturación, como decía el. Que eso pasou nos anos e eso vexo como esas estructuras como repetíndose en lugares moi precarios, pero que enseguida se asumen e se reforzan esas estruturas de poder, como aquilo que sabemos que é o profesional. Ser profesional é así, e tú poste a reproducir, a facer, e asumes ese rol, ese lugar, porque ti queres ser esto e queres chegar a tal... O sea, como todas estas ficcións, como que todas entendemos e que supoño que veñen, pues, de toda esa... tanto o lugar onde vimos, o lugar onde estudamos, todo o que nos rodea, como que todo eso non se cuestiona, non? E pasas ao seguinte nivel, que é producir, e poñerte no lugar que asumes que é o teu e demais. E entonces, así como un pouco, así un pouco xeral, pero como que eso, nese ámbito no que eu me movo e as miñas compañeras habituais de vida, noto moito eso, como que esas maneras de organizarnos e de levar a cabo un proceso unha vez máis de participativo, colaborativo, ou que enseguida se asumen esas estructuras que veñen de todo isto que damos por feito que é así e chamame a atención eso, que nos lugares que son precisamente nos que estamos por a precariedade na que vivimos como moi afectadas a moitos niveles e que hai moita violencia e nos, eso, como non a cuestionamos, asumímola e reproducímola e que aínda nese sitio que fai falta e que hai un lugar estupendo para
para que aparecen estas conversas, estas cuestións en relación aos cuidados e todo, co outra palabra, non? Que quebran con moitísimas cousas. Pero que é un lugar idóneo para eso, xa que non temos outra cousa, pero asumimos outras lógicas, esas outras lógicas e esas dinámicas e ese residuo do que... Entón hai como unha brecha aí como moi grande, non ten sentido, é como un pouco virtual, é ficticio. No, utilizamos unhas lógicas que non se corresponden coa realidade da nosa práctica, ni coa nosa vida. Entonces sinto eso, como que tanto nasqueles proxectos que eu participei na parte da creación ata agora, como naqueles nos que participo como colaborador, sí que é verdad que igual que estamos aquí falando desto agora, como que é algo que se empeza como a aparecer, e esta preocupación por coidar ese ecosistema, efectivamente, pero dame moita rabia porque vexo como que eso, que acaba un pouco a pouco aparecendo este pensamento, pero que é moi fácil que si non le das un pouco la olla, que enseguida veña por automatismo todas estas estructuras que crean unha violencia tremenda, innecesaria sempre, pero eso, ainda por iba neste lugar como tan precario, pues como que ni sequera se corresponde, o sea, é innecesario e ni sequera se corresponde co que estás facendo. No meu caso, que eu creo que a miña situación agora mesmo non representa un pouco a que a situación actual nin de Galicia nin de España, que eu traballo nunha compañía de repertorio de forma regular, e por sorte ou desgracia non o sei, pero agora mesmo non existe nin en Galicia nin en España, existen 3. Entón, bueno, eu sí que traballei con agora nestes últimos 3 anos con case 9 ou 10 coreógrafos en diferentes creacións. É verdade que o grado de participación e colaboración nos procesos é bastante bueno, diverso, e tamén entendo que isto é positivo. Podo conectar directamente co meu traballo fin de estudos, no que sí que falaba realmente da democratización nos procesos creativos e no grado de participación e colaboración. Creo que é importante como hai unha ex-profesora da Universidade de Malta que se chama Jo Butterworth, que ten un método que chama o método didáctico democrático, no que divide os procesos creativos en cinco tipos según o seu grado de participación e colaboración, que creo que en realidad é casi unha antoloxía ao desenvolvemento da danza a nivel histórico, non? Dende as creacións máis cercanas ao repertorio clásico de Petipa ata Jackson Church dos anos 60, non? Entón, bueno, eu a verdade é que vivín como situaciones bastante variopintas, non? A última creadora con quen traballei foi Carmen Larraz, que, por exemplo, sí que existía un grado de participación moi importante por parte dos intérpretes, non só na creación de materiais, que quizáis é unha das cousas que agora está bastante aceptada, senón que ela cuestionábase a sí mesma as súas propias propostas e comentaba con nós que éramos simplemente intérpretes nesa produción pola situación da compañía na que traballo, se parecíanos ben, que pensábamos cal era a nosa forma de miralo, e estaba ben, podía logo non facernos caso, pero dende logo escoitaba. En contraposición, outro dos coreógrafos con que traballei foi Thierry Malandán, que é o actual director do Malandán Ballet Biarritz, e a máxima posibilidade de colaboración que tiven eu foi baixar 6 kilos, porque estaba gordo para bailar a súa peza. Entón, bueno, o grado de colaboración é diverso e rico, e creo que un pouco temos como que os creadores e as creadoras tamén ser conscientes en que lugar estamos, que ningún dos lugares é malo nin bo, son simplemente realidades e situaciones diferentes, e pois ser conscientes se somos un pouco máis creadores, dictadores, non? Dictadoras que están nese lugar de como, bueno, eu teño o meu imaginario, o meu código e quero que se respete máis, ou nun lugar ou nun espazo máis colaborativo democrático no que exista un intercambio máis rico. Sí que é verdade que penso, por eso admiro moitísimo a Elahout e a este tipo de colectivos que son como binomios, no que non exista unha voz que teña un pelín máis de poder para rematar de terminar como os conflictos e as diversidade de opinións,
Pareceme moi complexo, moi difícil, entón, bueno, me parece como tamén como de valorar estes colectivos, non? Igual dous quizáis é máis fácil, pero eu teño uns amigos, por exemplo, que son 5, e sempre lles digo, non sei como facedes, chicos, para poneros os 5 de acordo, pareceme super complexo. É interesante isto que apuntas de como non ter un xuizo previo sobre que situación de participación é maior ou peor, non? Ou falar de bueno ou mal, este tipo de cousas, non? Que moitas veces o importante é clarificar o terreno no que nos movemos, non? E que todas as partes que participan dun proceso creativo saiban dende o inicio cal é ese terreno, non? E un pouco o lugar que ocupan, non? Moitas veces tamén pode haber unha certa mistificación da palabra participación e colaborativo, non? E eu mandaravos previamente e quero compartila aquí unha definición que elaboráramos nas xornadas de hiperespazos no 2017, que foron unhas xornadas organizadas por colectivo RPM, que me convidou tamén a min a formar parte da curadoría e fixéramos con Catrina Varela e Félix Fernández da curadoría aquí na Coruña, unha xornada sobre residencias artísticas e xestión innovadora de espacios socioculturais. E a propia relatoría fora feita por Ania González, que está aquí, Horacio, que tamén foi nomeado, e por Quique Lista, non? E nesa relatoría fixérase como un glosario de palabras, non? Que saían constantemente nas xornadas, non? E unha delas era colaborativo, e trouxen, quixen rescatar tamén ese traballo feito, hai que sacar dos caixóns esta definición, non? E decíase colaborativo, colaborativa, termo que subliña o feito de que unha actividade se realiza coa participación de varias persoas, e en moitos casos tamén do seu acordo, non necesariamente, claro. Este uso pode resultar superficial cando se tenta presentar unha connotación ética ou innovadora en relación a actividades que no seu decorrer metodolóxico levarían xa implícita a participación ou os acordos das comunidades afectadas. Pareceme moi acaída, non? Esta definición que se aportara nesas xornadas, porque si revela como tamén ás veces algún uso un pouco místico, non, da palabra. E, bueno, en relación a esta definición, quería poñer un pouco en relación esta explicación do termo colaborativo un pouco coa natureza e a organización dos proxectos máis asociativos, sectoriais, dos que participades, dos que participamos. Nestes momentos estamos tamén moitas veces xuntas converxendo na plataforma e todo isto, non? Nos que ás veces tamén se pode dar unha confusión entre o colaborativo e o que é a corresponsabilidade, non? E a solidariedade, non? Ás veces por estar dentro de... Parece como que é suficiente estar dentro dunha plataforma, dunha asociación, enchufarte unha reunión ou cosas así, non? Pero, claro, o feito de estar nunha asociación xa implica a colaboración, xa é colaborativo, non? É dicir, non podemos darlle unha connotación como ética a eso probablemente, non? Senón, de alguna maneira entendo que o paso a seguinte sería a corresponsabilidade, non? De cara a onde vai ese terreo común, que tamén pusemos moito en práctica, non? No obradoiro previo. Bueno, un pouco que nos comentedes un poquinho sobre como vos sentides tamén de como creadoras en relación a estes lugares de construción do común, máis sectoriais ou máis... Temos 2 minutos. Que son as 2 xa, e non me decataba, vale. Podemos deixar tamén a pregunta en stand-by e abordala no pola tarde, ten todo que ver coa cuestión tamén da ética profesional, que é o bloque que imos tratar na tarde. Únicamente, bueno, hai unha man levantada a facer esta aportación, porque non sei se estarás pola tarde, Samuel.
Elvi, rápidamente marchamos, sí, porque... Sí, claro. Gracias. Bueno, tanto Samuel como Elvi fixestedes unhas achegas en relación á dilución das etiquetas, non? E das fronteiras ou de posibles así como caixas, non? Onde falar de unhas e outras. E sí, efectivamente, na danza contemporánea, xa costa dicilo, non? Habería moita xente que traballa no espazo público, igual que na danza urbana. Bueno, hai trasvases continuos, eu creo que eso sentímolos todas no corpo, non? Pero está ben nomealo tamén e seguir. Eu convidar a que pola tarde arranquemos tamén, estades aquí, que volvamos as que estamos aquí tamén con Caterina e continuemos un poquiño e finalicemos este debate para seguir co bloque da tarde, se vos parece. E moitas grazas por estar e encantadas de que volvades ás 4. Graciñas.